Hai sabores que nos levan de volta á infancia e outros que nos fan viaxar ata onde vivimos parte da nosa vida. En Carballo, unha carnicería conseguiu converterse no refuxo dos sabores suizos pros galegos que volven da emigración. Ein Teil von meinem Herz ist immer noch in der Schweiz. Nesta carnicería fálase alemán e síntese en galego. E 30 anos que me viñan, pero sempre digo, unha parte do meu corazón sigue ali. Porque aquí venden carne, pero tamén moitos recordos. Alí, entre os Alpes, medraron familias, amizades e tamén costumes. E son moitos os galegos que regresan coa morriña dos sabores que deixaron atrás. Bueno, por ejemplo, estas salchichas con queixo. O produto que máis piden case sempre suele ser a cérvola, que é unha salchicha suiza. É unha salchicha que a xente, como emigraba para lá, non sabía moi ben o alemán, era bastante económica e non tiña moitos recursos, solían recurrir a ela nos supermercados. Galegos retornados e tamén suizos afincados en Galicia para uns e outros, a carnicería xa é un punto de encontro. Nós moitas veces estamos aquí atrás, escuitamos historias de moita xente, hai xente que quedou sola, hai xente que volviu para aquí sola, moita xente que tamén estuvo lá e quere volver desa forma a Suiza. E con ese produto eles volven alá. Porque ás veces, cun simple anaco de queixo, esa morriña inversa tamén pode ter cura.